Hola. Hola. Que tal? Mal. Non aguanto máis. Tranquilo, home. Cristian é un rapaz forte, seguro que aparece. Ti crees? Eu creo que sí. Eu non estou ni tan segura. Pero por qué? Joder, que Cristian non ten problemas con nadie. Bueno, como Óscar, pero... Óscar? Quen é Óscar? Joder, o típico tonto que se mete con todos. Pero non vexo capaz de facer algo así. Non sei quen é, pero sexa quen sexa a persoa, vai no acabar pagando. Non te preocupes, anda. Por que non quedamos? Que xa hai un montón que non quedamos. Que... Veña, anda. Bueno, va, veña. E podías chamar as túas amigas Noelia e Sandra, e así os Sandra, estáis... esa vela. Xa me te confundes, xa. É que nunca me acordo. Xa, bueno, a ver. Veña, anímate, anda. Cando queiras comezamos. Que relación tiñas co desaparecido? Era o meu mellor amigo. Desde que entramos na escola foi unha das persoas que máis afinidade tivo. Como era Cristian de personalidade? A ver, a verdade é que era bastante reservado. Pero a mí contábamos sempre todo. Non sei, era especial. Non sei. E cando foi a última vez que o viches? Iso é do que eu quería falar eu. Creo que a culpa da desaparición foi miña. Tranquilo, que pareces un pouco nervioso. Contame. Marchou e non o ven máis. Verte as parvo. Se me matou o ordenador, do nada, eu que? Xa che dixen que non quero falar máis do tema. Si que me fai falta, por que non quero Se eu. dará, se non te dicho. Dixenche que non. Espera lá, estás falando con tua nai. Se queres falar con ela. Pero que che pasa? Por que non queres falar con tua nai? Queres saber? Porque se suicidou, está morta. Marchou e non o ven máis. Tranquilo, iso é normal. Ti non sabías nada. Pero que son bocazas. Que relación tiñas coa víctima? Somos amigos desde hai anos. Tiña moitos problemas familiares, según me contou miña nai. Sei que seu pai estaba morto, pero súa nai, non sei. Cristian nunca quería falar do tema. E tiña algún problema con alguén da clase? Non creo. Cristian nunca se metía con nadie. Pero, agora o que di, sí que había alguén que se burlaba del. Bah, metíame con él, pero como facía o resto da clase. E que, ademais, non se relacionaba con nadie. Non o pira. Ou seja que disfrutas burlándote da xente, disfrutas facendo sentir inferiores a ti. Ti sabes que che poderían caer unos cantos aniños de cárcere por acoso? Tranquilo, tranquilo, que eu metíame con él, pero para nada me interesa estar dentro destes libros. Pois máis che vale, porque como me entere de que tes algo que ver nesto, vou te meter nun sitio onde hai moitos como a ti. Pero moitos, moitos. Entendes?
Tranquilo, joder, non é a xente. Son cousas. Ah, por certo, Pablo, unha amiga que temos mañá unha comidinha, e díxome que vos invitar a ti e a Isabela. Ah, cando? Mañá ao mediodía, se te apetece, claro. Claro, como non me vai apetecer? Jolín, se eu xa falo con Isabela e xa lle digo. Ostras, pues ben. Que faz? Mas que pode haber alguén dentro? Pois é quen, quero saber quen é. Pode ser o secuestrador de Cristian. Non ves que si é capaz de secuestrar a alguén? Tamén pode fazer o mesmo connosco, ou incluso peor, matar. Fai o que queiras, eu vou entrar. Pablo, esa cinta é túa? Non, sería de Cristian. Cristian non ten ninguna cinta, Mira, pon a cinta xa porque me vai dar algo. O pasado sempre volve. E vos fixestesme moito dano. Agora seredes vos quen o paguedes. De momento tocoulle a Cristian, pero vos seredes os próximos. Todo pode cambiar se aceptades o meu trato, pero todo o seu debido tempo. De momento, non quero que lle contedes nada disto á policía, porque o mato. E entérome de todo, porque estou observando todos os vosos pasos. Agora, é o momento de que me toque a min. Socorro!